Vale, entón, a idea é falar un pouquiño da astronomía, estudiades astronomía desde pequenos, pero é unha cousa que está evolucionando constantemente. Por que cambia tanto moi pouco tempo a astronomía? O coñecemento nos últimos anos? Porque inventamos tecnoloxías novas. De acordo? E todo o que vai sendo novas tecnoloxías vai nos permitindo aprender cousas novas. O interesante, ou o triste, é que sodes as primeiras xeracións, ou somos as primeiras xeracións, por así ser máis novos todos, que non vemos as estrelas. Por que? Porque hai moitísima contaminación lumínica. Eso fai que non veamos o ceo, prácticamente. Todo o mundo unha noite de verán se para e di, ala, que bonito. Pero fai uns anos, uns séculos, era increíblemente espectacular mirar o firmamento. E iso fixo que todas as culturas teñan mitoloxías e historias ligadas a iso. Eso enténdese moi ben cun vídeo de Disney, Rei León, de acordo? Fixadevos. Foi a película. Se quedó muy bien, Simba. Gracias. Vaya, estoy llenísima. Yo también he comido como un cerdo. Pumba, eres un cerdo. Es verdad. Timón, ¿Sí? ¿te has preguntado alguna vez qué son esos puntitos brillantes del cielo? Puma, no me lo pregunto, lo sé. Ah, ¿y qué son? Luciérnagas. Luciérnagas que se quedaron atrapadas en ese techo azul y negro de arriba. Oh, yo siempre creí que eran bolas de gas quemándose a millones de kilómetros de aquí. Pumba, todo lo tuyo es gas. Y Simba, ¿tú qué crees? Pues, no sé, no lo sé. Sí. Alguien me dijo una vez que los grandes reyes del pasado están ahí arriba, observándonos. ¿En serio? O sea que un montón de momias reales nos están observando. Bueno, mal momento para parar o vídeo, sí. Pero fixadevos, é moi interesante porque desordenado cronolóxicamente un pouco a visión do firmamento. Estivechedes algunha vez nun planetario? Unha cúpula a oscuras, estrelas, sí? Fixadevos que sempre teñen a mesma xeometría, a mesma forma, é como unha semiesfera, e vemos as estrelas como puntos enganchadas ali. Entón, a primeira visión do firmamento que foi, pois, o ceo é eso, unha tapa, a terra é plana, claro, é unha tapa que está por riba, e son como lumes que están no ceo. Máis que luciérnagas, é a visión que había. Pero que eso que implica? Unha simplificación do que é na realidade, pero a explicación que atopaban nese momento. Posteriormente, na época dos gregos, dos románs, asociaron moitísimo mitoloxía das divinidades. Casi todas as culturas colocan no ceo as súas divinidades, no firmamento. Pero unhas divinidades a veces como as gregas que parece Juego de Tronos, o cachondeo que hai ali no ceo. Por que? Porque vemos que as estrelas non están distribuídas uniformemente. E quedase aí o coñecemento. Entendían perfectamente como estaban colocadas, sabían predecir perfectamente o ceo dunha noite do ano. Vichedes pelis tipo Indiana Jones, que un día do ano entra a luz na pirámide, entón ilumina un prisma e desvía a luz. Eso sabían predecilo perfectamente. Entendían a mecánica celeste, pero non entendían que era o que estaban vendo. Ten que chegar a astronomía moderna para comenzar a entender o que estaban a ver. Porque incluso cando se inventa o telescopio non permite entender o que está a pasar. Permite ver os planetas, pero as estrelas continúan estando moi lonxe e non poden estudarse con detalle, todavía. Ten que aparecer as novas tecnoloxías que temos hoxe en día para comenzar a entender o que estamos a ver. Realmente, sabemos que o que deía o porquiño de Disney, non me acordo como se chama, Pumba, ben. Pois Pumba, o que decía era o correcto, son corpos que están a emitir luz e calor a través de reaccións termonucleares que teñen lugar no seu interior. Isto queda moi abstracto, escoitáchedes moitas veces, verdade? Pero iso de que apareza enerxía en forma de luz e calor é difícil de entender. Explícase moi ben se tes un mechero e un papel. Bueno, isto realmente non é papel, é nitrocelulosa. Xa soa mellor, verdade? Isto xa é máis chulo. Entón, fixadevos, vou queimar un trozo de nitrocelulosa e fixadevos o que pasa. Bueno,
Hai que ter cuidado. Primeira fila ben, pelo ben, gusta vos ter pelo? Ostras, susto me acabo de dar. Vixedes que desapareceu, non hai ningún residuo? Fago outra vez con luz, mellor. Este experimento é un pouco impredecible, porque non sabes como vai arder. Pero fixade vos que isto non xera residuos. Isto descubriu un químico casualmente. Manchou a mesa con ácido nítrico e o limpou con algodón. E o que tirou no lume o residuo que xerou e saiu unha llamarada como esta. Entón comenzou a ver que pasara e sintetizou a nitrocelulosa. Fixadevos, porque a graza é que todo o papel este, a nitrocelulosa, convértese en luz e en calor. Non desaparece, senón que é unha conversión. É parte do espectáculo, teño outro. Isto é tanteando. Os experimentos de química teñen un peligro, que non se controlan o detalle. E vai se emite por internet que te podes queimar o pelo e facerte famoso por eso. Que hizo? Non, se quemou el pelo. Vale, pero fixadevos, o interesante é darse conta de que toda a enerxía que tiña acumulado o papel, onde está? Convertiuse en enerxía. Eu teño calor, entre que se achegou e o susto, e a luz que bichedes tamén é enerxía que marchou dai. E o primeiro que se pudo observar das estrelas ou o que podemos acceder é o espectro electromagnético. A luz. Vos, os de un lado de aquí non deron ainda o espectro electromagnético, penso? Os de aquí espero que sí, algúns. Sí? Iso é o que se chama cara de indiferencia, ou de póker. Sabedes o espectro electromagnético? Sí? Vale, mirade. Temos a luz, o que vemos, é unha parte dun conxunto de ondas que chamamos ondas electromagnéticas, que serían as ondas de radio, as ondas infravermellas, o ultravioleta, os rayos X, os rayos gamma. Nos de todo eso só vemos unha pequenísima parte, que é o que chamamos o visible. É o que pudo estudar o home durante moitísimo tempo, porque non tiñamos acceso ás partes invisibles. E iso dou lugar a que o coñecemento fora bastante limitado hasta o século XIX. No século XIX houve un incendio en Hamburgo que cambiou a historia da ciencia. Parece ser que estaban dous científicos que son moi famosos, Bunsen e Kirchhoff, estaban facendo un experimento e escoitaron ruido, saíron do seu laboratorio e veron que no porto de Hamburgo, que está a uns 20 ou 30 kilómetros, había un incendio enorme. Estaba a arder unha empresa de salmueras que estaba a traballar con sal. E fixáronse que o lume era de color moi amarelo. Entón dis, é unha anécdota. Pero eles, como eran científicos, un científico non se caracteriza só porque é un bo estudante, sino sobre todo porque é unha persona curiosa. Dixeron, intentemos analizar con prismas a luz que está a chegar. E ocurriuselles que igual podía, estudándose a luz que chegaba dun corpo, coñecer a súa temperatura ou a súa composición química. E a partir de aí comenzaron os estudios de espectrometría. Dito isto, mirade, teño aquí alcohol con sal, un poquito máis de fuego. A ver se espabilamos. Mechero que funcione. E, mirade, este o lume máis ou menos que poderon ver Kirchhoff e Bunsen. Pero, se collo outro recipiente que contén unha sal de boro, vedes que é moito máis verde. Eso é pola presencia de boro no reactivo. En este teño unha sal de litio. O recipiente vermello, de que color vai ser? Ben, público brillante. Claro, pero ahora a graza non é chegar a casa e decir lume, lume no parque, de cores. Por que é o lume de cores este que vimos? Que fai que cambien así os cores, a nivel químico? Dichedes o átomos que estades neste lado. Cara de póker, sí. Vale, mirade, o átomo sería a idea de un núcleo, electróns que van dando voltas ao redor, e están a diferentes distancias. Cando teñen máis enerxía, como ahora cando estaba a arder co alcohol, o boro, por exemplo, algúns electróns poden subir do orbital, alonxarse do núcleo, o que se chama unha excitación electrónica. Deixo iso aí. E con adolescentes é interesante falar así. Entón, non pode quedarse aquí porque está excitado,
Entón, para recuperar o seu estado normal de enerxía, cando baixa ten que liberar enerxía. Entón, esa enerxía emite en forma de luz. En función do reactivo que estás a queimar, emite o espectro de luz nuns cores ou outros, simplemente. Entón, iso que permitiu comenzar a saber a composición das estrelas e a estudar a temperatura que tiñan, porque todo iso ven na luz que nos está a chegar delas. Posteriormente, comenzaron a avanzar no estudo das ondas non visibles e apareceron tecnoloxías que permitían, por exemplo, estudiar o infravermello. As ondas infravermellas non as podemos ver con o noso ollo, pero sí que temos agora sistemas con cámaras, por exemplo, as de visión nocturna son de visión infravermella. Entón, ven na oscuridade. Por exemplo, eu teño un aquí, unha webcam, que está conectada neste ordenador. A ver se o podo pôr a funcionar ben. Está enfocando aquí teño Coca-Cola. De que color é a Coca-Cola? Non é unha tontería o que está a decir, pero de que color é a Coca-Cola que estamos a ver agora? Negra. Estamos de acordo? Sí? Entón, a Coca-Cola é negra. Pero mirade, é moi curioso, aquí teño a Coca-Cola enfocada ca cámara e con unha luz infravermella para que se vexa mellor. A vou activar para que vexades a cámara. Está enfocando aquí dentro. Que pasa? Aquí dentro, vedes, é transparente. Prácticamente transparente. No espectro infravermello. O que estades a ver non é visible normalmente. Fixadevos, hasta os colores da roupa son distintos. Desaparece parte dos cores que levamos na roupa. Incluso as luces da sala, a luz que estamos a ver é luz que non vemos normalmente. É luz que están a malgastar. Porque o ideal sería que só emitiran o visible. Vamos aí a Bob Esponja outra vez que dé un pouco de medo. De acordo, todo que sexa emisións que non queremos ou non precisamos é un malgasto de enerxía que temos. Entón, podemos utilizar para ver a Coca-Cola transparente ou para estudiar as estrelas ou infravermello, evidentemente. Ahora a pregunta filosófica. De que cor é realmente a Coca-Cola? Transparente? Negra? Fixadevos, depende do espectro que estés mirando. Entón, o ceo pasa o mesmo, temos unha información mirando o ceo normalmente, e no momento en que temos tecnoloxías novas podemos comenzar a ver cores diferentes e recibir información que antes estaba oculta, como pasa aquí con Bob Esponja, o noso astronauta ocasional. Despois esta ultravioleta, que o traballades bastante no verán, que esa xa... Ai, perdón, non cambiei a imaxe, podedes avisar, O ultravioleta xa é unha onda máis enerxética que as que vemos. Entón, chega o verán, colles a toalla para ir á praia, pos a toalla, tumbaste ao sol, 2 horas despois lle preguntas ao de lado, queimeime? Que un pouco curioso, o sea, tens que preguntarlle ao de lado se te estás a queimar. Sempre te contesta, non te estás queimando. E despois chegas a casa e estás queimado. Eso se chaman amistades pouco adecuadas, pero outro tema. Como é que non te estás dar conta de que te queimas? A nosa pel, o noso corpo non detecta o ultravioleta. Entón, podemos estar recibindo unha radiación fortísima no ultravioleta e non darnos conta. De acordo? É unha onda moito máis enerxética. E tamén ten propiedades curiosas cando interaccionan cas cousas que temos na nosa vida cotiá. Vale, vou encender unha luz ultravioleta. Aquí teño unha... non sei se podo decir marcas que en YouTube, pero bueno, tengo unha bebida chamada tónica, igual a coñecedes, saben de forma curiosa, como mínimo, como amarga. Vale, de que color é? Estamos de acordo? Vale, e se me apagan a luz, vedes se lle pasa algo cando chego aquí as luces? O é igual a... comeza a ser azul. Fixadevos, se o fago cunha linterna na man, vese moito mellor. Xa vos dixen que era algo diabólica a bebida esta. Por que ten esta propiedade? É bastante curioso. Así como non quere a cousa, vou vos explicar brevemente a historia del gin tonic. Fixadevos, realmente a tónica é un medicamento. Na India, no século XIX, os soldados ingleses que estaban destinados na India tomaban a tónica
moito máis amarga que a actual, porque necesitaban tomar quinina, que era un tratamento para a malaria. Pero fixeron algo moi galego, porque sabía moi amarga. Dixeron, bótalle unhas gotas. E botabanlle unhas gotas de xinebra. Cando volveron a Inglaterra, que xa non había malaria, seguiron tomando as gotas ca tónica. E daí saiu esa bebida. Pero o que nos interesa é o componente que provoca ese efecto de tratamento médico. Que pasa? Ao iluminar a tónica, absorbe espectro ultravioleta e o remite en azuis. De acordo? A quinina ten esa propiedade. E tamén utilízase moito en discotecas. Ahora imos a ver que fixeron conmigo, porque non o sei moi ben. Mirade, se me ilumino a fronte, vedesme algo pintado? E se me apagan a luz? Espero que non sea moi extraño, Nerea. Teño algo? Ja, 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 pero eu non sei que está pintado. Pero vedes? Esa risa non sei se me gusta, creo que vou ir ao baño a mirarme. Vale, fixadevos, é totalmente invisible. Ja, no. Respetando o profesorado, nenas? Despois axustaremos contas. Fixadevos, é totalmente invisible para nós normalmente. Entón, pásanos o que vos decía antes, a observación do firmamento avanzou moitísimo cando tivemos tecnoloxías para ir comprendendo todo o que non podemos ver normalmente. Despois, a astronomía é unha ciencia basicamente observacional. Non podemos facer experimentos, non podemos fabricar un burato negro e ver que pasa se tiramos cousas. De acordo, estaría ben a idea, pero sería peligroso. Sí, pero máis ou menos temos clara a evolución das estrelas. Fórmanse en grandes nebulosas de tamaños que non podemos nin imaginar. E, en función do tamaño da estrela, poden ter dous tipos de vida. Se son como o Sol ou máis ou menos 3 veces máis grandes como máximo, teñen unha vida primeira na que son de color amarelo, e despois, cando acaban o hidróxeno que están convertindo en helio unhas reaccións nucleares, comenzan a aumentar o seu tamaño, e fanse vermellas, e moitísimo máis grandes. Hai diferentes estimacións de como será o Sol, pero calculase que pasará da órbita de Mercurio. O cal é inflarse, pero a lo bestia. Cando se faga xigante vermella, estará máis quente ou máis fría? Moi ben. O vermello normalmente é máis frío que o azul, de acordo? O que pasa que os grifos da casa, como están ao revés, engáñannos. Posteriormente, se é do tamaño do Sol, perderá as capas máis externas e quedará un pequeno núcleo que será enfriando lentamente, que é unha nana blanca ou unha enana marrón, en función da temperatura e o tamaño. Se é máis grande, primeiro será de color azul, aumentará moitísimo máis de tamaño para ser unha xigante vermella, e posteriormente explotará. Despois da explosión pode ter diferentes evolucións, pero a explosión, que a nova ou supernova, é moi interesante. Por exemplo, sabemos que o material do sistema solar formouse despois de que explotaran supernovas. Por qué? Porque nunha estrela o material máis denso que se pode formar é o ferro. O resto da táboa periódica só se pode formar se explota unha estrela. Entón, os compostos químicos que temos no noso corpo veñen de polvo de estrelas. Non do programa da Antena 3 ese que había, senón directamente da explosión estelar de corpos celestes, de acordo? Entón é unha cousa bastante curiosa. Igual que a auga que bebemos, eu merquei esta auga na máquina, 40 céntimos, pero se eu vos dixera que podo mercar auga de cometa, pagaríades máis, ou pensades que alguén pagaría máis? Pois tedes que ir ao Corte Inglés e ver a sección de augas caras, que a xente, es que é auga de glaciar. Claro, entón é H2O, e se do grifo tamén é H2O. Pois fixadevos, se lle quito a etiqueta, e a etiquetara como auga de cometa, sería certo. Antes se creía que casi toda a auga da Terra formouse nas primeiras fases da formación do planeta. Hoxe sabemos que gran parte da auga da Terra ven de cometas que impactaron co noso planeta. Sábese a partir de trazas de isótopos. E bebemos a mesma auga que beberon os romanos, que beberon os dinosaurios. Está usada. Non vos vou explicar de onde ven, pero bueno. Unide ideas, de acordo? Bueno, nós vivimos nun planeta, os planetas son difíciles de detectar, porque non brillan, e son pequeniños. Entón, hasta fai pouco só se coñecían os do sistema solar. Os planetas teñen en común esas características que se estudian desde primaria, non teñen luz propia, orbitan ao redor dunha estrela, poden ser rocosos ou gaseosos, e moitos teñen atmósfera. Ter atmósfera mola.
así por definición. Que implica ter atmósfera? Perdón? Que atrae objetos. Más que atraerlos, evita que se escapen os gases, a auga, por exemplo. Vichedes imaxes de Marte que se ven como ríos baleiros, que non teñen auga. Onde está a auga? Sabes que unha parte está no subsolo en forma de un subsolo conxeado, pero onde está o resto da auga? Se evapora. Creen que perdeu a súa atmósfera, entón a auga se escapou do planeta. E despois paisan máis cousas interesantes con ter atmósfera, mirade. Por unha parte, protéxenos da radiación do espazo. O burato da capa de ozono é un pequeno burato. Se non tivéramos capa de ozono, entraría unha radiación que nos queimarían. Pero no cine montanse unhas películas espectaculares. Que pasa se un astronauta se quita o casco? Que explota. É moita sangue. Busquei unha escena moi famosa de Desafío Total que non a puxen ao final porque digo, non, antes de almorzar ver esa escena non. Mirade, outra escena non tan agresiva e mirade que contan no cine. I am not losing you. I can't let you do it. Hai que ter cara heroica, eso sí. I'm sorry. E despedirse así. What are you doing? Love you, honey. No! No! I love you. Wait! Don't! E morre. Pois se ve alguna dúbida. Isto é científico. Non explota. Non explotas. Se te quitan a atmósfera non explotas. Por que non é? Realmente tampouco te conxelas como no cine, que iso é moi interesante. A idea é, a ver, o espazo está igual a 200, 220 baixo cero. Pero te quitas a escafandra, se queres a camiseta, e non tes frío un rato. Por qué? Porque eres un astronauta. Mirade, nos perdemos moi facilmente calor, porque estamos rodeados de aire. Eso permítenos disipar calor moi facilmente. Ahora podría ter aquí un caldeiro de auga fría, meter un voluntario, e o veríais temblar rápido, sería guai. Pero bueno, os vosos pais son moi restrictivos. Entón, que pasa? Eso permite disipar calor moi facilmente. Pero se non hai nada tocándote, no espazo non hai nada tocándote, perdes calor moi lentamente, só a podes perder por unha forma que se chama radiación. Entón, iso é lentísimo o proceso. Entón, estaría rato para conxelarte no espazo. Eso sí, morres. Pero que pasa realmente? O primeiro, que notas que a túa lengua parece que está a ferver e escapase a auga como se estuviera fervendo. Non te queimas, pero ao non haber presión, escapa a auga cara arriba. E ademais, o oxígeno que tenías dentro do corpo escapa, porque non ten presión que o reteña, e formanse burbullas no interior dos pulmóns. Con cal tes unha embolia, en 15-20 segundos, quedas morto. Pero non é unha cousa instantánea, de acordo? Está perfectamente documentado que lle pasaría un astronauta nesas condicións. Non, hai caras así de pobre astronauta. Non debería pasar, de acordo? Pero sí que perdemos de vista a implicación da atmósfera. E a atmósfera ten outras características que costan entender conceptualmente, porque como sempre vivimos dentro dela, pero que se entende moi ben se tendes unha bolsa de basura, un aspirador e un voluntario sin medo ao sufrimento. Xa teño unha voluntaria. Onde estaba? Veña, un aplauso para a miña voluntaria. Vou pedir axuda a unha profe para que saia ben. Como te chamas? Chamábase Fabiola. Importante, se facedes experimentos con seres vivos non vos encariñedes. Vale, ahora é sujeto de pruebas 1. Vale, Fabiola, te importa descalzarte? Só está vendo, non sei, uns cantos institutos por internet. Profe, vou meter unha bolsa de lixo a tua alumna. Igual hai outros que merecen máis, pobre Fabiola. Entón, bueno. Sube, Nerea, por favor, ayúdame. Bueno, te pones... Está rota, pero arriba solo. Vale, vamos para adelante. Pero cierro yo ahí. ¿Sí? Espera, a bolsa está rota... Non o entendo, eu só merco as mellores. Hai que... Vale. Por aquí me están a recomendar onde teño que comprar as bolsas. O que imos facer é reproducir o embutido vacío con Fabiola. Perdón. O problema é que se nos rompe a bolsa non sai o experimento. Entón, mirade. Fabiola está deseando meterse no lixo. Moi ben, Fabiola. Adentro. Ahora tens que agacharte.
Ahí. Hay que decir, estoy deseando hacer el experimento. Vale, qué bien, te sienta la bolsa, Fabiola. Toma, Fabiola. Vale. Podedes facer fotos ou gravar un vídeo, profe, achégate si queres. Sí, pero vai estar en internet, Fabiola, saluda, mira a cámara, sonríe a cámara, que vexan o que disfrutas. Vale, mirade, temos a Fabiola nunha bolsa de lixo. Está guai o experimento, non? Ahora a graza encender o aspirador. A ver que pasa, a ver se a bolsa está ben, a temos ben pechada. Espera, que non se ve en cámara, ponte un ladito, Nerea, ponte un poquito de lado. Non sei se ve de eso que lle está a pasar. Vedes que se está a pegar o seu corpo totalmente á bolsa. Bueno, un aplauso para Fabiola, pobre. Vale, só sufriu a súa dignidade. Físicamente está perfecta. Bueno, outro aplauso, pobre Fabiola. Felicienta. Vale, fixadevos. Sacamos rápido a Fabiola, digo, por se o facedes no instituto con un profesor voluntario, que unha vez estás envasado, caes super fácil de lado. Ahora tendes unha imaxe mitificada da vosa infancia, pero nacíchedes torpones. Tardamos un ano en aprender a camiñar. E se tes un accidente grave, a xente que ten que volver a aprender a camiñar tarda meses e meses. Estamos todo o rato facendo equilibrios para manternos de pé. No momento que te envasan e non te podes mover, enseguida caes de lado. Só non o provedes con Fabiolas, pero se tendes profes voluntarios ou compañeiros así que merecen cambios na súa vida, pois adiante. Hasta fai pouco pensábamos que éramos unha cousa excepcional no universo, os humanos, buah, menuda civilización guai. Desde fai pouco comenzaron a descubrirse exoplanetas, planetas fora do sistema solar. É moi difícil porque como non emiten luz, e son moi pequenos, é moi difícil detectalos. Pero que as tecnoloxías actuais que apareceron nos últimos 10 anos xa se coñecen máis de 3.500. E, por exemplo, hai sistemas como TRAPPIST-1, son recreacións dibuixadas, claro, non son fotos, nos cales 3 ou 4 planetas xa serían compatibles con ter auga líquida e temperaturas axeitadas, ademais da atmósfera, co cal son candidatos a ter vida. E cando xa tiña lista a charla, apareceu na prensa a semana pasada o ROS 128b, que ten condicións para a vida, pero ten algo interesantísimo, está a só 11 anos luz da Terra. Co cal, se decimos, hola, en 11 anos poderíamos escoitar a resposta deles, hola, en 22 anos poderíamos comunicarnos con eles. Os outros sistemas que teñamos planetarios hasta o momento eran moito máis lonxanos, igual a 1000 anos luz. Podes enviar un hola e deixar un post-it, contestad cando tal. De acordo, pero non tiñamos sentido a comunicación. Hoxe en día empezamos a valorar que sí que sería posible contactar con outros sistemas planetarios. E como serían os marcianos? Bueno, antes chamábaselle marcianos porque se pensaba que tiñan que vir de Marte fixo. Fai uns séculos non se discutía que en Marte había marcianos. É unha cousa que se aceptaba bastante. De acordo? Pero hoxe falamos de que pode haber outras civilizacións. Poñemos unha escena de Star Wars, chega Luke Skywalker á cantina e atópase xente de diferentes mundos. Fixademos ben nos personaxes. Vale, que teñen en común todos os que salen nas imaxes? Teñen algo en común, mellor dito? Son humanoides, son antropomorfos. Fixadevos, temos tendencia a pensar se hai alguén listo e como nos. Cabeza, brazos e pernas. Entón, todos os que aparecen prácticamente nas esceas son antropomorfos. E teñen outra cosa en común moitos, como os músicos. Si vedes a Iker Jiménez algunha vez, sus extraterrestres sempre, cabezón, delgado e de ollos negros, verdade? Ten sentido. Por que ten que ser cabezón? Porque é moi listo.
Ten sentido que o tamaño da cabeza indica inteligencia? En absoluto. Se non selectividade sería medir vos o cráneo. Entón os besos vosos pais dando golpes ca sartén o día antes que teñas moitos chichones. Ahora rides, no século XIX, finales do XIX, non principios, en Inglaterra aceptábase como proba en xuicios a xeometría do cráneo, porque consideraban que había persoas que o seu cráneo indicaba si eran sospeitosas de ser delincuentes. É como se chegades a clase e te din, mira que cara de copiador tes, fora. Por que? Mira a fronte que tes. Foi unha rama da bioloxía que ahora non se abandonouse, grazas a Deus, pero creíase realmente ese tipo de cousas. Entón, temos moita tendencia que sexan humanoides. E despois, ollos negros. Moitísimas veces, ollos negros. Por que? É só polo cine. Xa o sabía Disney fai moitísimos anos. Si queres que un personaxe de medo, pinta os ollos de negro completamente, o fondo de ollos tamén. Porque evolutivamente, os que teñen ollos similares aos nosos os notamos próximos evolutivamente. Os ollos negros os asociamos máis con insectos e animales que nos den un pouco de repelús. Entón, se vedes vídeos de Disney dos anos 30, xa aparecen moitos persoaxes que teñen os ollos completamente negros. De acordo, é máis un xogo cinematográfico que outra cousa. E despois hai cousas xa que son totalmente aberrantes. 3 personaxes da saga Star Wars. Escoito por aí, Jar Jar Binks. Pois sí, Jar Jar Binks é o que menos sentido evolutivo, bueno, Jar Jar Binks o da dereita, pois que non teña de escultura, un dos personaxes máis odiados da saga, porque ademais é tonto, o sea, é digamos que un motorpón, é un personaxe desagradable. Pero fixadevos, hai un elefante azul que toca órgano, hai un señor con alas que ten esclavos e Jar Jar Binks. O máis absurdo evolutivamente Jar Jar Binks. Por que? Necesito un voluntario que quera perder a dignidade e aprender ciencia. Ai, esa actitude, un aplauso. De verdade, nunca deixades de sorprenderme. Bueno, como quieres humillarte, Elixe? Bien, además, plateado. Vale, ¿cómo te llamas? Pablo. Ponlo a tu gusto, Pablo, esto... Vale, ahora, Pablo, imaginadevos que como Jar Jar Binks ten os ollos fora do cráneo. É unha boa idea evolutiva? Sí, non? A ver, parecemos boa idea ter os ollos aquí. Outro día xa me dixeron, cas portas... Hasta dar rollo darlle, ya é como... Vale, imaginadevos que é compañeiro de clase e vas a saludalo así cunha colleja e se agacha un pouco. Tac. Ai, perdón, te he dejado ciego. Fixadevos, o noso diseño, a estructura corporal de cualquier animal ten un sentido, é para sobrevivir. Entón, excepto que sexas Chuck Norris ou Bruce Willis ou así, se alguén se pelea, en que posición se pon? Así de, venga, quero disfrutarlo. Ou se recolle en posición fetal. Non contestedes, que algún parece que sí, que quero disfrutarlo. Se te pos en posición fetal, que estás facendo realmente? Perdón? Proteger la cabeza e proteger los órganos. Porque unha patada aquí podía facerte moitísimo dano. Unha hemorraxia interna e matarte. E deixas o descuberto as partes que teñen protección ósea. E o cu, que, bueno, unha patada no cu tampouco ten tanta trascendencia. Pero o instinto é protexerte así, e os ollos. Si, como te chamabas, perdón? Pablo. Pablo, ponse así en posición fetal, cos ollos fora da cabeza e dis, bueno, pues te dejo ciego. De acordo, entón, Dios, miro todo móvil e salí. Que angustia, Pablo. Vale, entón, a idea é que cando hai un personaxe ten que ter unha coherencia. Tú podes inventarte o que queiras, é máis coherente un elefante azul que toque órgano, que teña a súa cultura o elefante tal, que un animal teña os ollos aquí. Un aplauso para o meu voluntario extraterrestre. Perdón. Grazas, Pablo. Fixadevos, que antes non o dixen, o do cráneo moi grande tamén é un problema para os extraterrestres, porque os fan co cráneo moi grande e o cuello moi estreito. Entón, que pasaría o primeiro frenazo na nave? Se desnucan. Entón, só hai que combatir os extraterrestres a collejas. Claro, é absurdo totalmente, veñen super altos, super delgados e cabezones. Tú fas, hola. E xa acabaríamos con eles. Non fai falta chamar a Bruce Willis. De acordo? Bueno, máis cousas.
Para que se formen os corpos como púlsares e buratos negros, ten que explotar unha estrela, o que falábamos antes. Está documentado ao largo da historia da humanidade varias supernovas no firmamento. De feito, non se mataron moito. Chamanse novas porque era unha cousa nova no ceo. Xa está. Hasta aquí. Pero imaginade, vos pode pasar hoxe, que de pronto, non ten por que pasar hoxe, pero de pronto pode aparecer unha luz nova no ceo moi brillante, e pode durar semanas. É unha imaxe que ven do pasado. Se a estrela explotou a 30 anos luz da Terra, tarda 30 anos luz en chegar a nosa luz. Non faría 30 anos que pasou iso que estamos a ver. Cando un telescopio enfoca moi lonxe, enfoca cousas máis lenxanas no tempo, máis lonxanas de nós. Entón, cando hai unha supernova, poden formarse diferentes tipos de corpos celestes. Se a estrela non era moi grande, fórmase un púlsar. Un púlsar é unha estrela de neutróns. Nela a densidade é tan grande que protóns e electróns fusionanse formando neutróns. E a súa densidade é brutal. Se puderamos colocar nunha balanza un gra de arena de estrela de neutróns e un Boeing 747, quedaría equilibrada. Terían a mesma masa. E descubríronse casi casualmente nos anos 60 do século pasado unha astrónoma, Jocelyn Bell, estaba facendo a súa tesis doctoral colocando antenas para facer a súa investigación e escoitou isto. De verdade, hai mentes retorcidas aí atrás. Non sei que vedes na casa. Madre mía. Hai xente que precisa axuda. Mirade, o que escoitou, ese ruido, primeiro que pensaron é que era unha civilización extraterrestre, anotaron no documento Little Green Men. Ahora din que non, que era unha broma entre eles, pero realmente escoitaron unha sinal super precisa que se repetía varias veces por segundo, cunha precisión como dun reloxo atómico. Entón, se faláramos con outra civilización, a comunicación sería a través das matemáticas, que é o que teríamos en común. Seguramente non falan inglés aínda, como nós. De acordo. E ese ruido deronse conta rapidamente porque detectaron máis radiofuentes que eran estrelas xirando varias veces por segundo sobre si mesmas. Se a Terra xirara así, se desfaría no primeiro xiro xa, quedaría todo de polvo no espazo, en un disco. Interesante que os saibades. Jocelyn Bell non ten o premio Nobel. Por qué? Porque era muller nos anos 60. Deronlle o premio Nobel ao seu director de tese. Todo o mundo a recoñece en toda a documentación como a descubridora dos púlsares, pero non ten o premio Nobel. Despois, hai os buratos negros, que serían, se a estrela é moitísimo máis masiva, créese, porque isto non se pode observar ben, os buratos negros, por definición, primeiro, non son buratos, e non sabemos moi ben que son, porque é unha singularidade de un punto infinitamente pequeno, o eso din, no que cae materia e queda toda concentrada nun punto, como no Big Bang que foi a explosión dun punto, pois o contrario. Como se detectan? Porque cando se comen unha estrela, cando unha estrela cae no seu campo de atracción e absorben, entón os podemos detectar. Cando cae a estrela emite radiacións moi potentes que podemos detectar, pero non podemos saber como un burato negro. No cine sí que o saben, claro, e montanse películas espectaculares. Poñovos unha mini escena de Star Trek, que claro, escapan dun burato negro. Сулу, курс домой! Есть, сэр! А мы не на варпе? Мы на варпе, сэр. Кир к инженерной службе. Вытащи нас, Коди! Как нечего делать? Нас затягивает гравитационный колодец! Максимальный варп! Врубай! Я все сотни выжимаю, капитан! Vale, están aí loitando contra o campo gravitacional, que xa é absurda esta situación. Соков недостаточно! Какие варианты? Взорвать варп-ядро рядом с кораблем! Este está un pouco agobiado. Отбросил на безопасное расстояние! E agora topan unha solución para fuxir dun burato negro. Очистить отсек, быстро! Dispararlle, como non. Que non arregla un misil.
vale, e escapan do burato negro. Non ten absolutamente ningún sentido. Directamente. Nun burato negro, a gravidade é tan brutal que non pode escapar nin a luz. Se ti encenderas unha linterna nun burato negro, a luz caería cara abaixo. Porque a luz pesa un pouquiño, aínda que non o notemos. Entón, todo, en canto caes no seu campo de atracción gravitatoria, xa é imposible escapar. O que sí que está documentado, o pensado, é como morrerías se caes en un, que, bueno, sempre vai ben sabelo. Por exemplo, que eres Kailu, un personaxe deses que nos encanta a todos. Vale, que lle pasaría a Kailu se se achega un burato negro? Pois irías facendo non me atrae, non me atrae, non me atrae. No momento que caeras no seu campo de atracción, a diferencia da atracción gravitatoria entre os teus pés e a cabeza sería tan grande que te estiraría como un chicle. É mal rollo. Vale, morrerías estirado, como un fideo. Eso que pasaría realmente nun burato negro, pero non os podemos estudar, porque o que decíamos, a enerxía queda toda dentro. Entón, se non hai emisión cara fora, nos non podemos ver as cousas. É un pouco como se collo un globo, que penso que teño algún por aquí. Vale, un globo. Vale, inflo un pouco un globo. Se tiveramos un globo nunha habitación a oscuras, o veríamos. Sería indetectable. Non é fácil colocar un globo. A menos que algo provocara unha emisión de enerxía, por exemplo. Se lle disparo cun láser ao globo, pum. A mí encántame, oh, que esperabades? Que contestara o globo de... ou algo. Ahora o detectaríades. Bueno, a ver, que veñan os enfermeiros xa a atender. Hai moito trauma infantil aquí, Todo eso que non podemos detectar é o que se chama materia escura. Eu levo casi unha hora falando do 15% do universo, porque o resto non se coñece. Considérase que materia oscura é enerxía oscura, que intúese que existe pero que non podemos detectar. Por exemplo, as estrelas que se apagan e quedan convertidas en enanas blancas deixan de brillar, enfríanse casi completamente e deixan de ser visibles. E para explicar a expansión do universo, temos que falar dunha materia oscura que non coñecemos aínda, senón non encaixan os cálculos físicos de enerxías. Entón, coñecemos unha pequenísima parte. A parte positiva é que nos últimos 15 anos avanzamos moitísimo. O que non vai ser é momentazo Star Wars. Póñovos unha escena mítica. Buscade erros científicos, vale? A ver se notades algo que non é real. Trust your feelings. Watch it, you've got one on your tail. Con isto xa chega para pillar erros científicos. Algún erro? El láser. Que lle pasa? Que non podría dispararse así. O sea, se vería ya directamente en el punto de impacto. Moi ben, un aplauso. Como te chamas? Andrés. O que dixo Andrés, o láser, no cine queda moi ben que viaxe por aquí o vexamos, pero realmente só ves un láser cando hai fume, por exemplo. Nas discotecas tiran fume para utilizar os láseres para que se vexa máis bonito, se non só verías o punto de impacto. Despois, vale, eres Luke Skywalker, o asumimos, pero o láser viaxa a 300.000 km por segundo no valeiro, e ti tes tempo de apartar a nave e volver a colocala, se o impulso nervioso xa tarda máis. Cando te dirás conta de que te están a disparar, xa estarías morto. Mais erros. Non me digades como antes que me dixeron que hai música, ya. As naves levan radiocassette, que dixeron que había música. O cámaras seguindo os pilotos. Non hai ningún erro máis? O son, que lle pasa? Exacto, no valeiro non hai son. Non tería que haber ningún tipo de son no espazo. E hai outro moi grave. Vedes que hai moito lume cando explota unha nave? Hai oxígeno para facer a reacción química. Terían que explotar en silencio e romperse. Pero claro, ti pagaches 8 euros no cine, queres explosión, lume, e que quede moi guai todo.
De acordo? Entón, no cine hai moitísimos erros, e hai outro sempre gravísimo. Vichedes a forma das naves, e como maniobran? As naves poderían ter esta forma de cubo. Claro, dilla Luke Skywalker que se suba nun cubo. Pero a forma aerodinámica é na atmósfera para romper o aire. A forma máis aerodinámica que hai é unha gota de auga caindo. No espazo, se non hai nada que te frene diante, non importa a forma. Entón, non ten sentido por se facer naves, mira que chula máis salido, porque realmente vale calquer xeometría. E non poderían maniobrar así, como se foran avións. Os xiros fanse, se queren ir a cara ali, pois encenden motores aquí, que envíen a nave nesta dirección. É moi lentas as maniobras. Non se pode maniobrar a esas velocidades. Para acabar, eso vese moi ben nun vídeo da Estación Espacial Internacional. Hai un comandante americano que se fixo moi famoso astronauta porque toca a guitarra na nave, toca versións, e despois a sube a YouTube. E fixadevos que diferencia Star Wars e o comandante da Estación Espacial Internacional. Que se mueve como a cámara lenta. E todo está atado porque se non flota polo medio da nave molesta. El ten os pés colocados nunha barra. Vedes que hai moitas barras para agarrarse e poder desplazarse. E nada, o temos que deixar aquí. Foi un placer. Vémonos na próxima Galiciencia.